A Alianza Social Galega convoca protestas o 27 de febreiro en varias localidades galegas baixo o lema por outra saída da crise, buscando unha resposta colectiva ás nefastas políticas antisociais que impoñen os gobernos galego e español. Así o anunciaron os secretarios xerais da CIGA, Suso Seixo, da UGT, José Antonio Gómez e de Comisións Obreiras, Xosé Manuel Sánchez Aguión, que compareceron este xoves en rolda de prensa acompañados de representantes doutras organizacións que integran a plataforma. Os representantes da Alianza Social Galega subliñaron que nunha conxuntura con 271.000 persoas en situación de desemprego e case co 45% que carecen de coberturas, o Goberno da Xunta presenta un orzamento que non contén medida ninguna para reactivar a actividade económica e o emprego. Esta movilización que imos a promover, eu creo que nestes momentos ten a virtualidade de intentar facer de ver a cidadanía que non se pode unha vez máis deixarse enganar polas mentiras permanentes do Partido Popular que disfrazan de forma continuada a realidade.